necesito consello. O consultorio de Noche Mocha. Escríbenos. Hola. Hola, benvidos. Benvidos. Que tal? Como estades? Estamos un pouco indignadas hoxe, verdad? Bueno, indignada estarás ti, eu non estou indignada, que eu estou... Estou feliz por un lado, pero indignada por lo outro. Bueno, molle, pero non é para... Pero estou... Ti xa eres a vinajarada de por ti, así. Sí, tes ese carácter así o vinajarado, pero para que me enfadeu non é fácil, non? Non digas tonterías, Estamos muller, un pouco que- contentas porque, por exemplo, Non me gracias enfado nunca. ao consultorio de Muchenucha, estes dos rapaces vanse casar. Estes dous? Este fin de semana. Como vos chamades? Noelia. Noelia e David, o sea, Un forte David aplauso está para aquí, Noelia e David, que teñen o valor de Vaya, casarse. vaya, que se casan, Gracias ao noso consultorio. hai que Gracias dicir. ao noso David consultorio. escribiu, non sei como facer para lijar con ela, tal, nos Tal. dimos unhas pautas e aquí están, vanse casar. Estes dous tamén se van comer o seu nombre. Ben. Manuel e Sí. Encarnación. Xo adivinei no eu, Manuel e Encarnación. David se van a casar, sí. No, vanse divorciar. Seguro que van ter uns fillos... Gracias aos consellos de Nucho, seguro que van ter Seguro que fillos teñen uns preciosos. fillos guapísimos, ¿eh? Seguramente terán Seguramente. fillos guapísimos porque Manolo escribiu unos porque non sabía como se facían fillos. Entón, dicimos os nosos consellos, aquí están, pois Moi ben. xa embarazados do segundo, me parece que, non? Tranquilamente. Estamos un pouco enfadadas, porque hai xente que nos escribe tamén que é Bueno, moi eu mal non estou educada de enfadada. nuestro señor. Ben, vamos ler unha carta. Vamos a ler esta carta que xa escribe Ardebullo con V, xa para empezar. Que estamos moi enfadadas con este chaval que nos escribe. Oye, pero tampouco... E o chaval, vamos a mandar de volta este seguro pa fiebre das vacas locas. Vai. De regalo, por De regalo, vamos Muy ben, a facer bueno, noso pois, regalo. mira, non teñen rima e tente, que nos Non escribe... fai falta. Non fai falta. Non fai falta decir nombres porque pa chamarlle Ben. ignorante a unha persona é millón non A dicir ver, o nome. oye, que non estés así, que No, despois no. falas de mí que eu sei que estou a vinagrada. Le, Vinagrada le, estás ti. le. Pero máis que estou eu para estar tranquila Eu digo realidades. Le, Ben, queridas muchenuchas. queridas, relájate, nada de queridas por ahora. Pero, oye, polas noites non podo dormir. Teño insomnio. Vaya por Dios. Sí. Non, unha cousa é insomnio e outra cousa é non poder dormir. Oye, Vamos a partir ver. de esto, ¿eh? Bueno, despois de cenar, non me vou para a cama porque total xa sei que non vou dormir. Así que vou un pouco á taberna ata que pecha. Bueno, Hasta que pecha, a vamos. taberna pecha, cando te botan a ti, seguramente. Perdón que vaya metiendo así comentarios. Bueno, pero nada, espera, permitirme que lea. Bueno, como sigo... Y así non te vas a casar, Mira como é este, olvídate. A ver, déxame que che lea. Dime, dime. Como sigo sin ter sono, poñome a ver a tele e danme as tantas. Home, claro. Cando me quero dar conta, xa case é hora de ir traballar. Ai, vai, ainda traballa, ainda por riba. Traballar, Así non creo que traballe, terá que estar morto do sono, non creo que traballe. Así que para non ir moi canso, boto unha cabezada e claro, quedo dormindo ata o mediodía. Ajá. Os traballos non me duran nada. No, durarán normal. un día como moito, o día que te collen e xa te botan. Por favor. Ben, continúo, que está... Continúa, por favor. A ver, cale. O resto do día paso caéndome polas esquinas de sono, normal. Despois de comer, xa non aguanto máis e teño que botar unha sesta de... Ai, Dios mío. Casi sempre entre 2 e 3 horas. Moi ben, pola tarde, despois de comer, claro. Sí, moi ben. Pero deixar de comer non deixas, verdad? Non, eso non. A ver, que remate, pero non sei que facer. Rematalo, había que rematalo él. A ver, dale. Non sei que facer. Axudádeme. Si, axudádeme. E firma, e chamase Carlos. Carlos, ainda encima. Ainda por riba. Non, eu dixen que non iba a dicir o nombre e dixéchelo ti de final. Moi ben. Pues Carlos, moi ben. Pero vamos a ver, pero cal é a miña cámara? A ver, cal é? Esa? No, Esa? son todas de aquí, non é ninguna túa. A ver, dale. Vamos a ver. Pero tío, que eres un sinvergüenza, hombre. ¿Pero qué eres un sinvergüenza? ¿Eso qué tienes? ¿Pero qué carta esta que me mandaste ahora aquí? ¿Qué esto de qué? Non podo tener insomnio. Ti non tes insomnio, tío, que tes unha cara, tes unha jeta que non te aguantes con ela, hombre. A ver, vamos a decir Veña, palabras hombre, científicas. Mira, Non tes insomnio, tío, que tes o sono cambiado, Eso, desgraciado. tes o sono cambiado. Mira o sobre o que fago con él. Vamos a ver. A ver, con insomnio. Tío, que tes que probar. Tío, Non que... levantarse cedo. Tío, que tens que probar é a deitarte cedo, Tens que deitarte cedo e acostarte xa de paso, erguerte cedo. Iso que tens que facer. Facer o almorzo pola mañán, sabes? Eso. Pola mañán facer o almorzo, comer, e despois de cear non arrancar pa taberna. Exactamente. O que hai que facer é deitarse cedo, como de miña hermana. Exactamente, e de facer a cea xa porque non a fastío facerte algo, porque xa postos podías poñerte a traballar. Que iso que tiñas que facer, traballar, cansarte, Pero facer estar un aí.
que están contigo na casa, Tamén. arranca por estranxeiro, a traballar afora. Por exemplo, arranca Eso é o por que tens que facer. estranxeiro. Eso é o que tens que facer. Emigra. E xa de emigrar, a onde podes emigrar, payaso, para o Polo Norte, que iso é o que tiñas que facer. Que ali polo menos te todo o tempo día, ali todo día a día. Ali todo día a día, correcto, o que me fala miña irmá. Como va? É verdad, e xa que non dormis. Eso. Xa que non dormis, que non tes sono. Que hai que ter? O non ser todo día a día. Todo día a xa non día. tens que dormir. O ser Eso. todo día a día non tens que dormir. Entendes? Xa non Eso. fai falta ter sono. Entendes, mona? Mona, que tes un morro que... Ainda encima aí, mirando pa nós. Venga, Mirando hombre. pa nós de Pasa sol. pa cama, Apaga a televisión, cara. hombre. Baja a televisión, que non son horas para estar vendo a televisión. Moito me fastidia a min a xente que parma para a televisión. Que no me mires, que te estoy diciendo. Arranca. Arranca. Hombre. Bueno, pois isto foi todo o noso querido consello que che damos, Carlos. E bueno, pois nada, isto hasta a semana que ven. E como vedes, eu... Quedaste descansada, verdad? Quedei relajada, verdad? Foi Faceme moitas falta. felicidades aos que se casan. Non? Eso. Nada máis. Un aplauso, Un aplauso para eles. Vémonos esta semana que ven.